Cal é o camiño que percorren as túas bolsas de lixo? Primeiro, deposítalas nos colectores en función do tipo de residuo. Despois, os refugallos do iglú verde e do colector azul viaxan directamente ás plantas de recuperación. En cambio, os refugallos dos colectores xenérico e amarelo fan outra viaxe. De aí van á planta de transferencia máis próxima, no noso caso en Narón. Na planta de transferencia de Narón trasvásanse a colectores de gran capacidade e transpórtanse ata complexo medioambiental de Sogama, en Cerceda. Na planta de Sogama, entre os refugallos do colector xenérico, selecciónanse aqueles materiais reciclables que depositache por erro, como férricos, aluminio ou vidrio. O resto transfórmase en combustible, denominado CDR, e prodúcese enerxía eléctrica na planta termoeléctrica de Sogama. Esta planta é capaz de abastecer de electricidade unha cidade como Santiago de Compostela. Por outro lado, na planta de Sogama, os refugallos do colector amarelo, envases de plástico, latas e bricks, sepáranse por tipoloxías e envíanse a plantas recicladoras onde se transforman en novos produtos que se reincorporan ao circuito comercial cunha nova vida. Canto lixo xeras ao ano? No ano 2013, cada pontés e cada pontesa depositou nos 1.213 colectores que hai repartidos por todo o municipio uns 350 kilos de lixo, preto dun kilo ao día. Deles, o 1% son voluminosos, o 5% son envases lixeiros, outro 5% papel e cartón e o 89% restante é xenérico. Canto custa a recollida e tratamento dos refugallos locais? O Concello das Pontes ingresa en taxas municipais, tanto as domésticas como por actividades económicas, preto de 400.000 euros ao ano. Sen embargo, paga anualmente preto de 700.000 euros, dos cales aproximadamente a metade destínanse ás empresas que realizan a recollida do lixo, e a outra metade vai para Sogama polo seu tratamento. Trátase, polo tanto, dun servizo moi custoso que entre todas as persoas podemos axudar a reducir. E como podes facer para rebaixar esa cantidade? Segundo Ecoembes, preto do 25% do lixo que botamos ao colector amarelo son impropios. É dicir, non deberían ir nese colector, porque non son envases, latas ou bricks. O Concello das Pontes, polo tanto, ten que pagarlle anualmente a Sogama por eses refugallos mal separados, incrementando o gasto final. O máximo histórico foi no ano 2008, pero dende aquela rebaixouse. Simplemente separando na casa de forma xeitada, rebaixaríamos esa cantidade. Ademais, ten moitos máis beneficios, como redución de vertedoiros, menores emisións de CO2, aforro de auga, aforro de enerxía e creación de emprego verde. Lembra, cada refugallo no seu colector. No amarelo, envases de plástico, latas e bricks. No azul, papel e cartón. No iglú verde, botellas, frascos e tarros de vidro. No composteiro, restos de comida, de podas, de horta. As pilas van aos seus contedores que podes atopar nos centros escolares e en algúns comercios. Os medicamentos van aos puntos sigres nas farmacias. No punto limpo, que agora está nos airíos, debemos levar mobles, colchóns, televisores, lavadoras, restos de pequenas obras, o aceite da cociña no colector laranxa. E no colector verde vai o que non ten cabida no resto de colectores.